No ano 1997, e tras moitos anos de loita e mobilizacións, finalmente a Illa de Arousa conseguiu a súa segregación de Vilanova e a independencia como concello. 25 anos despois, dende a vila lembran ese momento. Recordo cando se foi, por exemplo, facer a entrega do documento a Vilanova, que fomos andando, cruzando o puente casi todo o pueblo, e, bueno, foran unha xornada que lembramos todos con moito cariño e moi importante para nós. A nós parecemos ben. Moi bonito, foi unha cousa que nos gustaba a todos, ser independientes como somos agora. Para conseguilo foron moitas as manifestacións e movilizacións que se levaron a cabo dende o Concello Insular. A movilización foi social e política en todos os ámbitos, é dicir, aquí había un apoio do 100% da poboación que estaba a favor da segregación, é dicir, non era todo o pobo era a una, como se suele decir. Íamos a andar de aquí ao Axuntamento de Vilanova, luchando pola nosa independencia. Foi bastante grande, moveronse xente moi boa, todo o pueblo axudou. Dende a vila sinalan que a segregación foi un antes e un despois para toda a illa. Date conta que aquí éramos unha parroquia de outro concello e os servicios que se tiñan aquí eran servicios de parroquia de outro concello, é dicir, non te autoxestionabas ti o teu territorio e eran en moitos casos absolutamente deficitario, non? Unha vez independizados, dende o Concello traballaron con celeridade para dotar a vila dun sistema de saneamento, de depuradora e ademais de establecer un plan xeral para a boa evolución da illa. Para a vila, a segregación só lles deu cousas positivas. Non ten nada negativo, todo é positivo, tanto en incremento de prestación de servicios, incremento tamén de patrimonio público e despois o que propiamente políticamente a autoxestión é fundamental. Pero ahora estamos dependientes, aquí tenemos de todo. Millorou en todo, home. Melloría para a isla, bastante. Eu creo que bastante. Porque non temos que ir a Vilanova a nada. Dependemos daqui, do Axuntamento. Para celebrar os 25 anos, o Concello organizará este venres un festival gratuito con actuacións destacadas. Vai ser o día de mañán a partir das 9 da noite, donde van a actuar Carlos Blanco, despois estará tamén Budiño e as Tanxugueiras. Será na praia do Bao e entrada libre. Este non será o único acto que a vila realice para conmemorar os 25 anos da segregación, pero si será o máis grande, xa que ademais servirá como peche do verán.